Nun salón ateigado de representantes do empresariado pontevedrés, a candidata do BNG á presidencia da Xunta presentou as liñas mestras do seu programa económico. Toda esa propaganda de estabilidade e de bonanza pois que estamos recibindo por medios oficiais non é realmente a realidade do país. Pero, como vos dicía, eu son moi optimista, creo neste país e estou absolutamente convencida de que podemos poñer en marcha unha Galiza que aproveite toda a súa riqueza e todo o seu potencial e que xere desenvolvemento sustentable e emprego de calidade. Pero para iso hai que poñer en marcha un cambio, porque quen é parte do problema non pode ser parte da solución. O BNG aposta por traballar para xerar confianza en Galicia cun proxecto de país, tamén por conseguir máis recursos financeiros coa creación dun departamento para a captación de investimentos, mobilizar o aforro a favor dos sectores productivos, transformando o IGAP nun Instituto Galego de Crédito ou avanzar no autogoberno. Nós o que queremos é iso, autogoberno para defender mellor os nosos sectores productivos, para poder xestionar o noso litoral, para poder xestionar as nosas infraestructuras ou para que se faga unha planificación enerxética en relación cos intereses do noso país. A terceira prioridade... Pontón tamén incluiu na súa estratexia unha reforma a fondo da administración, estreitar a colaboración con Portugal, redeseñar o mapa educativo, revitalizar o medio rural e o sector do mar e buscar a reindustrialización de Galicia, pechando ciclos productivos. Pechar ciclos productivos, incrementar as cadeas de valor, o apoio a todos os ecosistemas de industrias innovadoras e tamén o uso intensivo do deseño, da tecnoloxía e da transferencia de coñecemento. Un gran pacto galego que destine o 3% do PIB á ciencia e o I+D+I con iniciativa pública e privada e un modelo enerxético ao servizo de Galicia son dúas das claves do plan económico dos nacionalistas. Quero lembrar que Euskadi xa conseguiu unha tarifa máis baixa para as súas empresas que fai que gañen en competitividade, que, por certo, compiten cas galegas e que, a pesar de que producimos máis enerxía eléctrica, non temos esas ventaxas, e esa tarifa tamén ten que significar unha rebaixa xeralizada da factura da luz. E, en segundo lugar, creemos que o momento de apostar por unha empresa pública da enerxía que permita que unha parte desos beneficios retornen ao noso país. A candidata adiantou que a transferencia da PNV será a primeira demanda que faga o Goberno do Estado de chegar a presidir a Xunta de Galicia.